Moi boas, Dani, que tal, como estamos? Antes de nada, felicidades e benvido ao Estradense. Quero que me comentes un pouco por que decides vir a este club, tomar este proxecto, cales foron as túas decisións por vir? Bueno, pois creo que dende o primeiro momento no que tanto o presidente como algúns xogadores me invitan a vir aquí, pois creo que é un proxecto ambicioso que vende facer un gran ano, que é un equipo asentado na terceira división, e encima que, bueno, un pouco polas miñas, polo meu traballo, pois me queda ben para poder realizalo e para seguir disfrutando do fútbol na terceira división. A nivel individual, que é o que esperas de ti esta tempada? Bueno, pois esperemos que nunca tampouco me gusta moito falar do plano individual, pero bueno, con que sexa un ano bo colectivo, pois seguro que quere dicir que no plano individual pois foi un gran ano. Así que nada, como dianteiro pois sempre se esperan goles, así que tentaremos que saian os máximos posibles e que poidan axudar ao Estradense a estar o máis arriba posible. Que esperas ti do Estradense? Porque xa xogaches moitas veces contra eles, visitaches este campo moito, que é o que esperas ti deste equipo que leva moitos anos juntos? Sí, creo que ten unha base moi sólida, con xogadores que levan moitas temporadas aquí, con, bueno, xogadores de peso importante na categoría. Creo que este ano pasado lles vai a dar moita confianza de que están a facer as cousas ben, e tentaremos que os que chegamos novos pois podamos adaptarnos canto antes mellor para seguir facendo que, bueno, que o nome do Estradense se siga escoitando pola terceira división galega. Xa para rematar, un mensaxe de afición? Nada, que sigan como están facendo, que cada partido que xoguei aquí como visitante pois é un ambiente moi bonito, moi complicado para xogar como visitante, seguro que como local pois axudades moito. Gracias.